A Confraría da Pobra denunciará por vía penal os furtivos sorprendidos nas súas concesións. Os mariscadores piden á Consellería do Mar un reforzo da vixilancia ante o incremento de casos. Que tal? Moi boa noite. Dende o Opósito denuncian que o incremento do furtivismo durante o verán está a deixalos nunha situación extrema. De seguido ampliamos a información antes titulares. Pontevedra alerta da situación do Lérez, que rexistra un caudal por debaixo da metade do que debería ser o seu caudal ecolóxico no verán. Ence xa anunciou que non está a captar auga do Lérez. A Deputación de Pontevedra chegará 250.000 euros para contribuir ás obras do Centro Loxístico Multiservizos da Mancomunidade do Salnés. A contía supón un 82% do total necesario nesta fase. Este ano todas as atraccións das festas da Peregrina en Pontevedra sonarán igual. O Concello aposta por un fío musical único que potenciará ademais as cancións en galego. Arranca en Vilanova a festa do Mexillón e do Berberecho. A cita desenvolverase ata o domingo, un tempo no que agardan atraer a máis de 15.000 persoas. A regata Rías Baixas volverá a recalar na Pobra na súa 63 edición. Será o 14 de agosto na segunda etapa que sairá de Portonovo. Estamos nas novas do día, comezamos. Ampliamos a complicada situación que se está a vivir na Pobra por mor do incremento do furtivismo. O incremento do furtivismo levou a Confraría da Pobra a adoptar medidas drásticas. Ademais do reforzo da vixilancia por parte dos mariscadores, recorrerán a vía penal en vista da ineficacia das sancións administrativas. Se a situación da Confraría da Pobra xa era moi delicada, o incremento do furtivismo durante este verán venlle dar a estocada final. Temos unha entrada masiva de furtivos que se nos está levando o de agora máis o do futuro, porque é o que máis nos está preocupando, que se nos está levando a cría. E iso é deixarnos sin nada para o futuro. É unha situación totalmente lamentable. Vos xa sabedes como está a cofradía, porque sodes sabidos de como está. E agora levamos 2 meses que, debido á situación, temos os guardas en ERTE. Aquí os povos xa sabes que se enteran a xente todo enseguida e, bueno, pois veñen de todos os lados masivamente. Bandas organizadas, os furtivos de sempre e bandas organizadas. Ademais do reforzo das quendas de vixilancia que están a realizar os propios mariscadores, a Confraría solicita a intervención da Consellería do Mar, demandando maior presenza do Servizo de Gardacostas e da Policía Autonómica. Temos medo, realmente temos medo. Nós estamos nas playas ao mellor hasta as 4 da mañán e temos medo, nos sentimos con medo. Temos o apoio da Policía Local e da Garda Civil, eso é verdad, nos están axudando moitísimo, pero votamos de menos a autonómica. Votamos de menos a autonómica polas noites, votamos de menos a autonómica, votamos de menos a Consellería, a Xunta con nós, que realmente son os que tiñan que estar aquí implicados neste problema. Por outra banda, o Opósito xa ordenou aos seus abogados a tramitación das denuncias pola vía penal ante o incremento das ameazas e a falla de efecto das sancións administrativas. Agora xa sei onde vives, xa sei que coche levas, vouche matar, como me pasou o sábado pasado, vouche matar, non sei que. E iso, entonces xa desde a cofradía se tomou a decisión de non facer denuncias administrativas, vamos pasar ao penal, porque isto non se pode consentir, non podemos estar así. Por último, apelan tamén á concienciación da cidadanía e do sector da restauración, animando a non adquirir este produto extraído ilegalmente que non conta con control de trazabilidade nin as mínimas garantías sanitarias. En esta época o noso pobo se triplica, se cuatriplica, hai moitísima xente e eles aproveitan pois calquer persona que ven queso para ofrecerlle o marisco. E apelamos a eso, a que a cidadanía se dé conta de que é o noso traballo e que necesitamos vivir desto, que vivimos desto e que, sobre todo, a salud deles é máis importante a veces que incluso con o noso traballo. Nós agora mesmo sabemos onde están, que fan co marisco,
porque cando os asediamos un pouco, métenos no contenedor, deixanos abandonados e recolle no... E iso pasa, non é bo. A veces queremos aforrar un pouquiño e non é... E despois o problema desto, que eu sempre o digo, é que cando hai un problema de salud, o que ten o problema non vai dicir que lle comprou a ameixa a un furtivo. Lle vai dicir que comeu unhas ameixas, pero non vai dicir de onde saliron. E iso non nos favorece a nadie. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Alerta en Pontevedra polo baixo caudal do río Lérez. Segundo datos de Augas de Galicia, a día 5 de agosto situábase por debaixo da metade do caudal ecolóxico que rexistra o río durante o verán. Tanto é así que Ence tivo que deixar de captar auga do Lérez. Estamos nunha situación comparable coa do 2022. E nada, decirvos que Pontevedra ten un sistema de abastecemento robusto, funciona a perfección, pero a conca do Lérez non ten capacidade para ter dúas captacións. Entón, aquí hai que decidir ou Ence ou a cidadanía da ría de Pontevedra. Xa temos antecedentes no 2006 e no 2022, cando Ence parou de captar auga, o río volveu a unha situación non de normalidade, pero sí de recuperar o caudal para garantir o abastecemento da poboación. Foi a Pasteira que en este mediodía aseguraba que non está a consumir auga do río. Nun comunicado explicaron que están a empregar solucións alternativas para a subministración de auga que requiren dun alto investimento e que estarán activas durante o período de escaseza de auga. Este anuncio de Ence chegou pouco despois de que o Concello de Pontevedra lanzara a súa mensaxe de alarma ante o baixo caudal do Lérez, pedindo precisamente que a Pasteira deixara de captar auga do río para garantir os concellos que se abastecen del. Actualmente reciben auga do Lérez, Pontevedra, Sanxenxo, Poio, Marín, Bueu e o polígono da Reigosa, en Ponte Caldelas. Segundo adiantou Moreda, a intención é crear unha comisión de información e seguimento da situación, na que estean representados todos estes municipios e a Xunta de Galicia. Esta mañá comezaron as obras de reforzo do firme na autovía do Barbanza, que implicarán cortes puntuais de tráfico. Os primeiros traballos estanse a executar no enlace de Taragoña, onde permanece pechada a calzada dereita en dirección a Ribeira. Como alternativa, desmontouse parte da mediana e habilitouse o paso dos vehículos ao outro carril, permitindo a circulación pola esquerda. As obras, que se executarán tamén durante a fin de semana, faránse por treitos de 4 kilómetros para garantir a accesibilidade do tráfico e a seguridade dos operarios. Os cortes e cambios de carril estarán debidamente balizados e sinalizados ante o fin das obras, previsto pro martes día 11. A Deputación de Pontevedra colaborará coa Mancomunidade do Salnés nas obras do futuro centro loxístico multiservizos comarcal. Hoxe asinaron o convenio que supón unha chega de 250.000 euros. O seu proxecto, este centro loxístico, de alguma maneira, nos vai a dar moitas facilidades e posibilidades ao que é a comarca, ao que é a Mancomunidade do Salnés. Esta actuación vai estar íntegra ou prácticamente íntegra precisamente no que pode ser o centro da hostelería que vamos a ter aquí neste centro, non? Por lo tanto, estamos falando de futuro, estamos falando dunha actuación precisamente moi importante para toda a comarca. Este centro nos permite traballar máis, posiblemente, mellor tamén e dunha maneira dunha digitalización que cada día é máis importante e máis interesante. Isto é moito máis que unha reforma. É
mellorar os servizos públicos para os 9 concellos da Mancomunidade, da comarca da Arousa, e darlle un pulo máis importante se cabe á parte de formación e tamén xa comenzar a impulsar e darlle a introducir a innovación. Isto foi unha realidade en base a eses proxectos tan maduros, proxectos estratégicos como é o que nos trae hoxe aquí. Esta chega de 250.000 euros pola parte da Deputación de Pontevedra supón máis do 82% do investimento necesario nesta fase do proxecto do Centro Loxístico Multiservizos. O total ascende aos 303.000 euros. A actuación permitirá habilitar espazos formativos con aulas homologadas e salas polivalentes para os programas de emprego que desenvolve a Mancomunidade, unha cociña e unha cafetería destinadas á formación práctica do alumnado e áreas técnicas pro control do ciclo da auga, a xestión ambiental e o parque loxístico de maquinaria, consolidando este complexo como unha infraestrutura estratéxica ao servizo dos 9 concellos da comarca. En Pontevedra, ás portas das festas da Peregrina, o Concello informa dunha novidade que se porá en marcha este ano. Todas as atraccións instaladas na Alameda contarán cun único fío musical. Deste xeito, en todos os casos, soarán as mesmas cancións e o volume estará controlado pola mesma empresa encargada do servizo. Ademais, dende o goberno local buscan que se promova a música en galego. Tamén haberá cambios nos horarios durante a semana. A partir das 10:30 da noite deixará de sonar a música destas atraccións. Nas vésperas de festivos e fins de semana funcionará ata 1 da madrugada. De 5 a 6 da tarde manterase a hora sen música para facer máis inclusivo o acceso ás atraccións. Pois hai verbenas, hai concertos, etcétera, que continúan ata máis tarde, ata as 12 unhas e un pouco máis outras. Efectivamente, estamos en festas. O que pasa que tamén tiñamos visto, por exemplo, que en ese horario, cando estaban os concertos, as atraccións subían o volume porque querían que se lles escoitase e os outros suben e tal. Bueno, pues, a ver, hai que moderar un pouco o barullo, pues, porque o mundo va cambiando e hai que adaptarse aos novos tempos e hai que gozar das festas e hai que respetar aos demais. Non é que non se poida ir ás festas despois das 10, pero vamos a facelo de outra maneira. O Concello de Muros vende abrir o prazo de preinscrición para o Servizo Municipal de Madrugadores correspondente ao curso escolar 26-27. Segundo informaron fontes municipais, trátase dun programa gratuito dirixido ao alumnado dos 3 centros educativos do municipio, o Ricardo Tobío, o Ramón de Artaza e o de Louro. O programa constitúe unha medida de apoio ás familias do municipio, contribuindo á conciliación familiar, persoal e laboral e promovendo a igualdade de oportunidades. A través deste servizo, o Concello facilita ás familias unha alternativa que permite adaptar os horarios de atención ás necesidades derivadas da organización laboral e familiar. O prazo para realizar a preinscrición estará aberto ata o 21 de agosto. Anush Lores Lemos e Rosa Taboada Rei, gañadoras dos premios de opinión xornalística Mulleres que Opinan. Os seus textos, Hijas del Desgaste e A Tristura Burocrática do Amor, valéronlles respectivamente este galardón que cumpre a súa 4ª edición. Recordemos que se trata dunha acción complementaria ao foro As Mulleres que Opinan son perigosas, premiando os mellores traballos sobre as temáticas que se abordaron na edición deste ano. Agradecer que existen iniciativas como esta que ponen en valor la opinión y las voces de mujeres que nos animan a seguir escribiendo y a compartir nuestras experiencias, pero sobre todo a hacernos preguntas sobre la sociedad en la que vivimos y a sentirnos menos solas cuando decidimos cuestionar y deconstruir aquellos caminos que nos han enseñado a seguir. É importantísimo ter un altofalante como este para que todas as mulleres podamos opinar. Eu que son filósofa, cando eu estudiei filosofía non podíamos opinar, non era así. De feito, nin estudiábamos as filósofas mulleres, que agora sí. Ambas demostraron cos seus textos un impecable encaixe entre opinión e emoción, fixeron gala non deste lema feminista de que o persoal é político nos seus textos. Opinión, política, emoción, porque un bo texto opinativo é crítico co contexto e coa realidade das mulleres, non? E, polo tanto, non ten que estar exento desta emoción. Para nós é un feedback moi necesario porque contan
o que as atravesou, non? O que lles importou, o que interpelou ao público do foro. E para iso é un feedback imprescindible. Este ano quedou claro, non son os artigos delas, senón en todos os demais, que o traballo, a precariedade, que a tiranía da excelencia, que o amor, que as relacións, que todo iso condiciona a vida de todos, desde logo non só a das mulleres, pero sí que hai rasgo de xénero tamén niso. Os premios están dotados con 1.000 euros cada un. Mulleres que opinan pretende promover o exercicio da opinión xornalística por parte das mulleres, así como fomentar o nacemento dunha nova canteira de opinadoras. A convocatoria deste ano recibiu un total de 14 artigos en castelán e 12 en galego. Puideron presentarse artigos de opinión sobre a propia experiencia como espectadora ou asistente, así como as temáticas que nel se abordaron tanto nos relatorios como nas roldas de preguntas. Os artigos que tiñan que ser orixinais e escritos por mulleres podían ser inéditos ou de xornalistas que cubriran as xornadas e publicaran nos medios onde traballan. Tempo para a publicidade, non marchen. Os vilagarciáns arrasan coas gafas especiais para ver a eclipse postas a disposición polo Concello. En media hora esgotáronse as 2.000 lentes que había disponibles a través da plataforma ticket.vilagarcía.gal. As solicitudes entraron en avalancha ás 10 da mañá, o que fixo que o sistema tardase uns minutos en poder procesalas e emitir os correspondentes códigos QR necesarios para recollelas. Dada a elevada demanda polas lentes homologadas, o Concello prega as persoas que finalmente non vayan a utilizalas ou as que lle sobre algunha das unidades reservadas que tramiten a cancelación a través da mesma plataforma. Deste xeito, as gafas poránse a disposición das persoas que non as obtiveron. O acto organizado polo Concello para celebrar a eclipse total do 12 de agosto comezará ás 5:30 da tarde na Praia da Concha. A partir deste momento arrancará o reparto das lentes nas carpas que se habilitarán no Parque da Compostela. Tamén haberá animación musical e a partir das 7:30 da tarde, cando a lúa empece a interpoñerse entre a Terra e o Sol, a divulgadora María Brea irá ofrecendo información de interese sobre o fenómeno natural e sobre os seus efectos na natureza. A eclipse chegará ao seu momento álxido ás 8:30, traendo a noite de forma adiantada a Vilagarcía. A partir dese momento, a sombra do satélite irá apartándose e a luz do Sol irá regresando de forma gradual. Rianxo conta este verán cunha nova oferta de ocio. Emprazado nun marco incomparable como é a praia de Tanxila, topámonos co Chiringuito Terapia. Está rexentado por un mozo da localidade, Ezequiel Míguez, que conta tan só 17 anos, decidiuse abrir o seu propio negocio. E polo que vemos non lle está indo nada mal. Vexan. Para que digan que os mozos non teñen iniciativa. Neste caso sí, e moita. Ezequiel Míguez, un mozo emprendedor rianxeiro de tan só 17 anos, coa axuda da súa propia familia, decidiu abrir este verán o seu primeiro negocio, o Chiringuito Terapia, na praia de Tanxil. Foi idea do meu padrastro que está fora, para que eu tivera o meu primeiro traballo. Emprazado nun marco incomparable, o negocio estás a converter nunha parada obrigada para todos os bañistas que se achegan ao Real. Pero tamén son moitos os clientes que deciden pasarse atraídos polo bo ambiente e o trato, sempre sorrinte do seu persoal. Solo bebidas e non de facer comida ou así. Para facer comida nós normalmente mandamos aí ao pé na agua, que é o bar que está máis arriba, que levámonos ben e mandamos para ali a xente. É moi bo trato e atenderlos justamente cando chegan, ao menos que estemos moi ocupados, é sempre unha sonrisa na cara. Consumicións as que queiran, mas sempre acompañado dunha boa tapa. No de ofrecer os clientes tamén suelen vir máis cara á noite porque é máis tranquilo, hai menos demanda de mesas. Despois, de vez en cuando, durante os meses, fomos poñendo conciertos para invitar a xente a vir. Agora temos unha a mediados de agosto co do bar de arriba. Estamos a ver para cando é a fecha para poder poñelas no Instagram, mas subilas basicamente para que se vexa. Como bo emprendedor que é, a pesar da súa xuventude, Ezequiel xa cabila no seu próximo negocio. Agora estamos mirando para outro negocio para o inverno, para poder seguir traballando, en vez de estudiar. Nada,
cada vez vai a mellor a cousa. O chiringuito estará aberto ata o remate da temporada de verán, o 31 de agosto. A partir de aí o local pechará ata o ano, polo que aínda están a tempo de poder visitalo. Vilanova xa goza dos mellores sabores do seu mar. Este xoves arrancou a 32ª edición da Festa do Mexillón e o Berberecho, unha cita que botou a andar con máis forza que nunca tras estrear hai só uns días o seu recoñecemento como Festa de Interese Turístico Nacional. Na organización agardan bater marcas de asistencia de aquí ao domingo. Ata ese día repartiránse centos e centos de racións de mexillóns e berberechos, produtos que se ofrecen ademais en diferentes elaboracións e a prezos populares. Ademais de gastronomía, a programación inclúe a feira de oportunidades, tamén grandes concertos como da Panorama ou Treixadura. Este xoves, no acto de inauguración, o alcalde de Vilanova destacaba o fito de ter conseguido o selo de Festa de Interese Turístico Nacional. Ademais, tanto dende a Xunta como dende a Deputación de Pontevedra aproveitaron o acto para felicitar o Concello polo seu traballo para facerse con este recoñecemento. Unha distinción outorgada polo Goberno de España que destaca o arraigo e traxectoria da festa, a súa singularidade e o impacto que ten na vila. Pola Festa do Mexillón e o Berberecho agárdase que se acheguen estes días unhas 15.000 persoas. Nos estrenamos con el distintivo de interés turístico nacional, que no es el producto obviamente del trabajo de un año, sino que de esos 32 años cada vez a más. Y bueno, pues Vilanova sigue creciendo, turísticamente cada año tiene más visitantes. Este año empezamos ya en marzo y bueno, ha venido muchísima gente. Unha festa de interés turístico nacional, das 5 que temos na provincia de Pontevedra, por facer unha labor impresionante, non? De traballo, tratando de recoller un produto natural de nosa costa, aquí na ría de Arousa, e tratar de promocionar a través del esta fermosa vila. É un día marcado no calendario, non pode haber mellor día para iniciar o mes de agosto que achegarse a festa do Mexilón e do Berberecho, aparte a 33 edición, como decía Sito, con ese recoñecemento de Festa de Interés Turístico Nacional, que creo que é un salto de calidade importantísimo, necesario e máis que xustificado para unha festa con tanta implantación como esta. E ao final eu creo que non existe mellor maneira de demostrar a Galicia calidade. Os amantes do cabalo terán unha cita ineludible o 15 de agosto no Concello de Meis. Nas instalacións da Feira do Gando do municipio desenvolverase a Feira Anual do Cabalo, unha proposta que vai máis aló dun simple mercado. A programación comezará ben cedo, xa ás 8:30 da mañá abriránse as portas da feira. Ás 10 celebrarase o Paseo Cabalar, que este ano será máis longo que en edicións anteriores. Esta é unha das actividades preferidas polos asistentes. Non en van no 2025 participaron ao redor de 300 cabalos. Ás 10:30 comezará o concurso morfolóxico con diferentes categorías e con máis e maiores premios en metálico. O Concello de Meis realizou un esforzo para incrementalos e para fomentar a participación, pasando dos 3.500 euros da edición do ano pasado aos case 6.000 da deste 2026. Ás 2 comezará o xantar popular, ás 4:30 será a carreira de ponis, a xincana comezará ás 5:30 e despedirá o programa da xornada a proba de trote non federada. Tanto o Concello como a Asociación Ruta Rumba, que colaboran na organización, confían en que se supere a afluencia do público do ano pasado, cando xa pasaron pola feira ao longo de toda a xornada preto de 3.000 persoas. E, bueno, en certo modo, pois a feira deste ano, como se deduce do cartel, é unha homenaxe a Santi Abal, o Cuco, un dos organizadores durante os últimos anos que colaborou co Concello para que tentar remontar esta feira e que desgraciadamente nos deixou a principios deste ano 2026. Entonces, bueno, este ano toda a feira en sí é unha homenaxe a él, pero bueno, comenzará como co Paseo Cabalar, co cuarto Paseo Cabalar, que este ano leva o seu nome, non? Animar a xente a vir, a disfrutar con nós, a pasar un día divertido, entretenido, desta maneira tamén poderlle rendir un bo homenaxe a Santi, porque o merece. Sorprendeunos a gran afluencia que tivemos durante estes anos. Esperamos que este ano siga sendo igual. O
O Concello do Porto do Son acollerá os días 8 e 9 de agosto a 31 edición da Festa do Polvo. Trátase dunha das citas gastronómicas que atrae máis público á localidade. Organizada polo Concello, o evento desenvolverase como é costume na explanada portuaria. Durante as dúas xornadas prevese repartir máis dunha tonelada de cefalópodo cociñado ao estilo tradicional. Como ven sendo o costume nas últimas edicións, de xeito paralelo celebrarase tamén a Andaina do Polvo, con saída o sábado dende a zona portuaria en autobús ás 8 da mañá cara a Boiro para iniciar dende ali o percorrido a inversa a pé ata Porto do Son. A regata Rías Baixas volverá a recalar na Pobra do Caramiñal na súa 63 edición. Medio cento de embarcacións tomarán parte nesta proba, unha das máis lonxevas de toda Galicia, que se compón de 4 etapas co Porto Pobrense como única escala na provincia da Coruña. Medio cento de embarcacións recalarán o venres 14 de agosto no Porto Deportivo da Pobra tras concluir a segunda etapa da regata Rías Baixas. Tras a recepción, os regatistas desplazaránse ata a Praza do Emigrante para a entrega de trofeos. Dende o Concello da Pobra do Caramiñal estamos moi satisfeitos de volver a formar parte desta cita, sendo unha vez máis o único Porto da Coruña que participa. Para nós é un orgullo que os organizadoras sigan contando coa nosa vila para ser unha das sedes desta regata. A cita será o venres 14 de agosto. Recibiremos os participantes tras a etapa de Porto Novo a Pobra. Arredor das 7 da tarde, na Praza do Emigrante, acollerá a entrega dos trofeos desta etapa. Será un acto aberto a toda a cidadanía, pensado para compartir cos regatistas e con todas as persoas que queiran vivir de preto esta cita deportiva. A flota sairá de Vigo xoves 13, con destino a Porto Novo para arribar á Pobra, única escala pertencente á provincia da Coruña. Esta regata, la regata Rías Baixas, no se entiende sin a Pobra. Otros puertos pues han cambiado durante los años de ubicación, pero si nos cargamos algún día a Pobra, nos cargan a nosotros, porque todo el mundo viene aquí encantado. Inda que sea o único porto da Coruña, que eso é unha boa medalla, hai que ter en conta que tamén está nas Rías Baixas, que é o que temos que fomentar, non? Eu penso que a Galicia mariñeira, que a Pobra representa tamén xunto con Vigo, con Porto Novo, con todos os portos que tocamos nesta regata. Tras a súa experiencia no destino Barbanzán, volverán novamente a Vigo para afrontar unha etapa final a CIES. Dende a organización destacaron a importancia deste tipo de eventos para seguir a promover o turismo náutico en toda Galicia, que aínda adoece de infraestructura suficiente en materia de portos deportivos. Estamos moi limitados con os portos deportivos, que non entendemos por que non hai máis portos deportivos en Galicia, cuando temos unas rías maravillosas que podemos disfrutar e que para el turismo náutico puede competir tranquilamente y con más calidad que el resto de... me estoy refiriendo al Mediterráneo y me estoy mojando mucho hoy, me parece, que Portos de Galicia no promocione más el poder hacer más puertos deportivos. Y los que ya están hechos, que sea un poco más, que se amplíen porque ya se están quedando pequeños. Entre as entidades patrocinadoras da regata está tamén a Sociedade Liceo de Noia, que aposta por apoiar eventos que dinamicen o territorio e sigan atraendo visitantes ás nosas comarcas. Para o Liceo de Noia é unha satisfacción formar parte deste proxecto, pois somos unha entidade que leva case 100 anos, como ben decía o presidente do Náutico de Vigo, entendendo que a nosa misión vai máis alá de facer unha programación cultural. Tamén creemos na colaboración, en crear sinerxias e o apoio a todo tipo de iniciativas que enriquezan a vida da nosa comarca e que proxeten unha imaxe dinámica e atractiva de Galicia. Preto dun cento de persoas daranse cita na travesía nado entre os portos de Testal e o Freixo, organizada por Adecodea. A proba, que se desenvolverá o sábado 15 de agosto, non terá carácter competitivo, senón que busca converterse nunha xornada pro deporte e a inclusión. A Ría de Noia acollerá o 15 de agosto a 24ª edición da Travesía Nado Solidaria organizada pola asociación Adecodea. Esta cita deportiva reunirá un centro de nadadores con e sin discapacidade que completarán os máis de 3.000 metros que separan os portos de Testal e o Freixo. Que é xa a 24ª edición da Travesía Solidaria a Nado na Ría de Noia. Esta travesía vaise a celebrar o vindeiro 15 de agosto na nosa ría
tendo como saída o Peirao de Testal e como chegada o Freixo en Outes. Sairá arredor das 10 da mañán. Unha vez rematada a proba, os participantes disporán dun autobús para volver dende o Freixo a Testal, onde recibirán unha medalla conmemorativa e compartirán uns petiscos para celebrar esta xornada festiva na que a competición deixa paso á inclusión. É unha festa do deporte, unha festa de inclusión e unha festa da solidaridade, onde persoas con discapacidade participamos xunto con persoas que non teñen discapacidade nunha mesma actividade. O Club Adecodea, unha das súas apostas é a inclusión a través do deporte, e esta é unha das actividades que, bueno, ten máis tradición dentro do que son as actividades do club. Animar a toda a xente, os que lles guste nadar, que participen na travesía, e os que non, que veñan a ver como é esta festa do deporte. As inscricións poden realizarse na web de Mesports ata o próximo 12 de agosto. Polo momento xa hai 70 inscritos e agárdase completar o aforo máximo de 100 participantes. Cos deportes despedimos o noso repaso da actualidade. Quedan con toda a información do sector vitivinícola no programa Orixe e Calidade. As novas do día, volta mañá. Sexan felices.